Ben, un inciso facer solamente para ver ante o pouco tempo que hai para, se presentan por urxencia, para ver todos os puntos e ponelos de debate, como manifesta o Grupo Socialista, se estamos de acordo todos, facer unha xunta de portavoces para consensuar as que se poda, como fixemos ata agora, que non se poda cada un presenta a súa, que é normal e democrático, por suposto, e traémonos ao próximo pleno ordinario, vale? E con respecto a LGTBI, o que estaba dicindo, que dentro do Concello de Lousame estáse actuando con normalidade, sin ningún tipo de discriminación, no centro educativo tamén, hai o fin a disposición das persoas que necesiten apoio xurídico, o mesmo que atende, pero iso tamén prefiero, se queren, en particular eu que digo, pero se non, prefiro tratar nesa xunta de portavoces que podemos celebrar pronto para que vostede teña información antes de volver a debatir. Vale, estamos de acordo con isto. Nos quedamos en todo isto. Retírase logo esta... Sí, e quedamos con o compromiso por parte da alcaldesa de ter unha xunta de portavoces para tratar estas mocións, dado que hubo un pleno que non asistí, que había o compromiso de traeras. Bueno, eu descoñecía por esa ausencia, que non é unha disculpa, non debera terlo en conta, ainda que non escudera no pleno. Rogos e preguntas. Nos temos... Bueno, a nos levamos unha pregunta que nos fixeron varias personas, non moitas, da xuntanza de maiores na comida. Hai xente que non lle chegou a invitación. Sí, xa temos coñecemento, non sabemos por qué. Entón, nos tamén nos preguntan o mismo. Se sabemos por que motivo non sei se correos, porque iso o que fan os traballadores da área de servicios sociais, polo padrón, a xente maior de unha idade, e van todos. Algúns, se non están empadroados, non lle pode chegar. Pero eu coñezo algunha xente que si está empadroada e non lle chegou. Entonces, se sabe de algunha, que se dirixan ao Concello para revisar se pasa algún padrón, e se non é que outra vez temos que entregalas de outro xeito. Facer unha entrega por aldeas en man, para ter a garantía de que se entregan. Concretamente... Había xente que xa recibira facía moito, xente que eu coñezo que vive ao meu lado non a recibíamos a víspera desa reunión. En este caso, trasladamos que a segunda vez que se pudo celebrar, bueno, xa como a vez anterior, que tampouco a recibirán. Entón aí xa pasa algunha outra cousa, Si, están empadronados. Entón, mire, están empadronados? Sí. Pois eu, se vostede sabe quen é a persoa, agradecerlle que lle comunicase que se puxese en contacto co Concello, porque nos preocupa. Porque é para isto, pero pode ser para alguna outra cousa. Entón, que se poñan en contacto con os servicios sociais, a concelleira, e que lle diga, o sea, e que miren que pasou no padrón, se no listado que teñen, porque fixeron un listado, entón aí figuran todas as persoas que están nese tramo de idade, e comprobar se está aí. E se non chegou, pois hai que facer unha reclamación a correos, por suposto. Outra cuestión que temos é para unha información, porque, bueno, queríamos saber se o procedimento é o correcto. Os veciños de Camboño convocaxías a unha reunión, algúns queixáronse de que foi mediante, bueno, que non lles chegou en buzón a información da reunión. Nos queríamos saber se isto non se fai a través de un bando, para que todos teñan constancia. Sabe por que non se fai? Ainda que o bando supoño que se faría, non sei se fixo ou non, pero o bando non lee toda a poboación. Entón, inténtase buzonear para que a xente, se quere, acuda. Se non quere, pois non acude. Había moita xente, os temas a tratar eran de interés deles porque eran o da Francia de... Incluso acudeu do distrito unha persona, un representante do distrito forestal, a informarles deste tema. Había interés porque Camboño en varios puntos da parroquia ten sitios problemáticos en canto a eso, e reclamacións dos veciños para que se faga, e outros queren información das súas ficas, bueno, o de sempre. E outras
informacións que den interés do próximo do servicio porta a porta de servicios sociais para que se anoten, porque senón despois vai nos a desbordar, e non me acordo algunhas cousas máis. Ora, a distribución non me encarguei eu. Nos fixemos todas, entón se nos escaparon unha. Pero foi porta a porta. Foi porta a porta. E non se publica un bando, ou non sei... Pode ser un error meu, que Sí. Porque estas reunións que facíamos, cando foi de Talla, porque tiñan as franxas priorizadas, e a verdad que fixamos sempre porta a porta para poñamos carteles e fixemos porta a porta. E alguna foi na Casa da Cultura. Sí. Pero en relación a isto, decir que sí que hai que facer o bando, e faremos o bando, pero o bando, moitísimas veces a xente non mira o bando. É o mesmo, onde se colocan os bandos, a veces vas, a veces non vas, a maioría non vas. Logo, hai xente que sempre vai, pero somos menos, por eso intentamos, tamén se fai por medios, o sea, por a web, creo que se publicou, ou por Facebook, que iba a ser ali a reunión, pero non todo o mundo accede, como hai xente maior, pois decídese facelo porta a porta para que ninguén diga que non se lle informou a él. E se din, me pudo se escapar unha casa, que dá atrás, pero era difícil, Eu supoño que se entregaron, É que todas as casas que tiñan buzón e todo, entregase... E se non teñen por baixo da porta, supoño. Os compañeros, foron todas. Pois desos dous. Sí. Vale, Pero nos apartan unha rosa. vale, gracias. Ai, perdón. Nada, eu teña dúas preguntas. Unha, que tivemos que varios veciños de Tálera falaron con nós porque quedaron en manter unha reunión co Concello por culpa da fibra e non a tiveron. E por iso queríamos saber que pasaba para non ter esa reunión. Non é certo iso, o sea, hai que ter unha reunión, pero para poder ter esa reunión é os que mandamos escritos a onde os había que mandar, é dicir, desde aquí, cos nomes das persoas, queda pendiente mandarlle un plano que nos pediron agora para que lle ubiquemos todos os sitios onde teñen problema. O problema é sempre o mesmo, xa puxeron exemplo, que falei caos perxudicados, desde a dirección para enviar un escrito, ele estaba oficial, non vou a nomear porque non se debe facer, pero a xente que tiña o problema se fixo, e os que non o tiñan, os que non o comunicaron, pero que sabemos que o teñen, tamén se fixo. Queda pendiente de que o teñente alcalde me pase un plano no que estén ubicados os sitios que quedaron, que estaban planificados a cometer, e que de repente, por exemplo, ali era un deles, non por decir, Pousada, que foi un dos primeiros a facer, e chegaba a Talla, ao que é a igrexa. De repente, desaparece da páxina web que eles teñen, non da nosa, a páxina que eles publican o Estado e de Telefónica, desaparece esa parte. Supoñémonos polo que foi, pero nesa reunión de portavoces eu comentarei. Podemos... Ten algunha outra pregunta? Sí. Porque se non despois non. Nada, o equipo de fútbol de Cruído Sí. tamén me comentaron de que lle pediron unhas redes para o campo e que se dixo por parte do Concello que se queres se iban a dar, siguen estando por elas. Queríamos saber se se lle van dar, se non. Sabe a mí que me sorprende desta pregunta. Me sorprende que onte eu estuve ca directiva dese club, que está desbrozado o campo, preparado o campo e o bosque do Neno, que están as vallas preparadas para colocar ese día, que me dixeron que non lle puxera, que non baixamos, bueno, todos os puntos que non vou a decir todos aquí, e en ningún momento me comentou o das redes. Volvo a decir para tomar nota porque lle vou a chamar agora. Pois as redes do campo de fútbol lle pediron ao Concello, pero... É do Cruído. Ai, perdona. Digo que me de xente, perdón. Pois tamén chega, pois tamén... Digo que me, perdón. Claro, creo que sí, porque que me Sí, pareceu porque clarísimo. agora, dime conta, E agora, cando dixo... é que lle digo, estás seguro que é do Cruído, non é? É do Parlamentar, é do Lesende, e voulle decir a historia. A veces se entenden malas cousas porque as circunstancias que se viven na administración en uns particulares, a veces a xente non as cree. Había papeleras para colocar e había rede para colocar, porque estaba furada, xa está colocada, cando non as serviron, vale? Pidíronse presupostos a dúas casas distintas e ao final
se optou porque era idónea para ir. E as papeleras chegaron despois de meses, por o que pasa cos suministros, que eu non sei darlle unha explicación, pero que unhas papeleras tarden 4 meses en servirse, pois non é facilmente entendible, pero eu tampouco teño a situación que estamos a vivir en moitos outros campos, e é o que sucedeu. Non se preocupen pola rede, que non se preocupen tampouco os seus compañeiros de Cabanetán, de Sende, porque a rede xa está colocada. Solamente falta ahora na parte inferior asegurala, porque por arriba xa o fixeron hoxe. O que pasa que tamén tivemos que coordinar cos elevadores, de paso que ven a facer un mantemento eléctrico, porque hubo que utilizar dous elevadores. E outro contratamos a unha empresa de aluguer para colocarlo. Bueno. Levantamos a sesión. Con respecto ao anterior,